18 eventos integrarán a programación do Maio Cultural de Ribeira. Comezará por todo o alto día 1, co concerto de Xavier Díaz no Auditorio Municipal. Comezaremos o domingo, o 1 de maio, ás 6 da tarde, no Auditorio Municipal, cun concerto de Xavier Díaz na presentación do seu último disco, Levantarse e Caer. As cancións están compostas para o público infantil e familiar, para que goce dun tempo de xuntos arredor da música con arrolos para os máis pequeniños e outras composicións coas que cantar en familia cos nenos e nenas máis maiores. Non haberá mellor maneira de facer ese domingo para celebrar o Día da Nai. Durante as fins de semana desenvolveránse contacontos nas distintas parroquias nas que todos os asistentes recibirán agasallos. O domingo día 15 haberá teatro e cine de rúa, así como actividades de animación musical durante toda a tarde, mentres que o propio día 17 terá lugar un espectáculo na Praza do Concello sobre a figura de Florencio Delgado Gurriarán, autor homenaxeado este ano polas letras galegas. A programación complétase tamén coa ampla oferta promovida dende Cultura, na que destaca a presentación da obra gañadora do concurso de novela curta Cidade de Ribeira. O que vai a ser a presentación ao público da novela gañadora da 8ª edición do concurso internacional de novela curta Cidade de Ribeira, que, como sabedes, se convoca de xeito bianual. O ano pasado se presentou a novela gañadora e este ano pois se presenta o que é a obra, se presenta o libro en sí. Recordamos que recaera sobre Irene Montero coa novela titulada Lúa Nova. Será o día 26 de maio no Salón de Plenos, nun acto aberto, como sempre habitualmente acompañados polo director de Xerais, Fran Alonso, en o que se fará, pois, ademais, promoción da propia obra, da que o Concello pois tamén sempre fai unha compra bastante numerosa de libros para repartir entre a veciñanza e todos os asistentes a este acto. O 27 de maio terá lugar a entrega de premios do concurso escolar das letras galegas, que dende hai xa 30 anos promove a escritura en lingua galega entre os escolares do municipio. O día 28 terá lugar un concerto de corais no Auditorio Municipal a partir das 8:30 da tarde.